Pontevedra acolle unha das 4 manifestacións convocadas en toda Galicia no marco da segunda xornada de folga no ensino público. Accións coas que o profesorado reclama melloras laborais e máis recursos para a educación pública. Que tal, saúdo? Xa están operativos en Valga os 2 pasos elevados sobre as vías do tren. O Adif investiu ali 3,5 millóns de euros para eliminar os pasos a nivel situados nos cruces cos camiños de Castiñeiras e Carracido. Na visita a esas obras, o subdelegado do Goberno en Pontevedra avanzou que se van suprimir nun prazo máximo de 3 anos os 2 pasos a nivel que aínda quedan neste concello, un deles no límite con Pontecesures e outro preto de Catoira. A Deputación de Pontevedra executará a reforma e modernización integral do pabellón deportivo de Príncipe Filipe. A actuación contará cun investimento de 1,4 millóns de euros, contía que se suma aos 3,6 millóns que xa foron anunciados a semana pasada para a mellora do edificio principal do recinto. Historiadores, antropólogos forenses, arqueólogos e xenetistas traballan no adro da Igrexa das Ados en Rianxo na procura dos corpos de 2 vítimas da represión franquista. Trátase de Manuel Piñeiro Abeijón, veciño de Boiro, asasinado en agosto do 36, e de Francisco López Pérez, veciño de Taragoña, fusilado en setembro dese mesmo ano. Hoxe abriu as súas portas en Vilagarcía o Mercado das Flores. Ata o vindeiro sábado, 6 postos ofrecen ramos, flores soltas e centros para lembrar os que xa non están. Os prezos, polo que vimos hoxe, mantéñense máis ou menos como o ano pasado. Para que se faga unha idea, podemos mercar dende rosas ou pompóns a 2 euros a unidade ata un completo centro que rolda os 80. E a 11ª edición do certame Máis que Tapas da Mancomunidade Barbanza Arousa arranca esta fin de semana en Rianxo. A novidade deste ano é a creación da páxina web oficial da ruta con información detallada de cada etapa e establecemento participante. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. O profesorado mobilizouse hoxe en Pontevedra. A cidade acolleu unha das 4 manifestacións convocadas en toda Galicia no marco da segunda xornada de folga no ensino público. Accións coas que o colectivo reclama melloras laborais e máis recursos para a educación pública. O ensino público mobilizouse esta mañá en Pontevedra. Unhas 2.000 persoas, a maioría docentes, participaron na manifestación celebrada na segunda xornada de folga do profesorado, convocada polos sindicatos CIGA e Estega. Reclama máis recursos e mellores condicións laborais. Para manifestar o desacordo que temos e exixirlle á Consellería que rectifique, que negocie e que vote e que recupere os dereitos que nos levan roubando durante todos estes anos. Que a Consellería sexa quen de considerar por unha vez o ensino público como unha inversión e non como un gasto, que é como realmente o está considerando. A de Pontevedra foi unha das 4 movilizacións convocadas en toda Galicia. Partiu dende o Instituto Valle Inclán. A comitiva percorreu as rúas do centro da cidade para rematar as portas da Delegación Territorial da Xunta en Pontevedra. O profesorado está farto de facer burocracia que non leva a ningún lado e que o único que fai é consumir o tempo que realmente hai que dedicar ás cousas importantes no centro, dotar de profesorado de apoio para os rapaces con necesidades educativas especiais, volver a recuperar os horarios. Non estamos pedindo traballar menos, estamos pedindo que se reduzan as horas lectivas para poder dedicar precisamente a coordinarnos, a preparar as clases, a traballar cos rapaces, pero desde outro punto de vista. As protestas do profesorado en Pontevedra comezaron xa onte. Un amplo grupo de docentes protagonizou un peche reivindicativo nas instalacións do Instituto Valle Inclán. Algúns mesmo pasaron a noite no centro para facer máis visibles as súas demandas. E do que se trataba era de visibilizar cal é o malestar.
e que ao final eso, que non eran 4 gatos os que estábamos, sino que, bueno, que a participación é importante. Tamén é moi de agradecer xente que non podía quedarse ou que non podía estar, que se achegaban, estaban o tempo que podían para manifestar o seu apoio e para dar ánimos para os que realmente estábamos aí. Dende os sindicatos decidiron non dar datos do seguimento da folga ata a xornada de mañá. Pola súa banda, dende a Xunta falan dun 13,6% na primeira xornada e dun 12,9% o día de hoxe. Ence negocia un proceso de despedimento colectivo para as fábricas de Lourizán en Pontevedra e de Navia en Asturias. A empresa xa puxo en marcha as conversas cos representantes dos traballadores. Así o recolle no informe financeiro que dá conta dos resultados do terceiro trimestre deste 2025. O documento no que anuncia tamén a posta en marcha dun novo plan de eficiencia e competitividade que se desenvolverá entre este ano 25 e o 27, co que agarda forrar 200 millóns de euros. Segundo explica a Ence, a execución dos proxectos dos que se compón este plan implicará unha reducción ordenada da súa estrutura de persoal. O informe reflicte o balance económico da empresa que rexistrou perdas de 22 millóns de euros ata setembro, un resultado derivado da caída do prezo da celulosa e da depreciación do dólar. O Executivo rianxeiro levará este xoves a pleno para a súa aprobación o proxecto para a construción do centro de día no Pazo de Rianxiño. Dende o equipo de goberno destacan a importancia deste trámite que permitirá darlle luz verde a unha actuación que o Concello ven perseguindo dende hai anos. Este xoves o Goberno rianxeiro levará a pleno para a súa aprobación o proxecto de reforma do Pazo de Rianxiño para convertelo en centro de día, cun investimento duns 170.000 euros. O proxecto conta xa coa autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. O proxecto ronda os 170.000 euros, como dixo, foi consensuado con distintos expertos, con distintas entidades, para ser o mellor proxecto posible, para ter garantías de que o día de mañá imos ter todas as autorizacións pertinentes. Falando de autorizacións, tamén o proxecto, pola localización na que vai estar, tamén se someteu a autorización pertinente da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Tamén tivemos xa o visto bo, a autorización de patrimonio para levar a cabo ali as obras que están recollidas no proxecto. Ao mesmo tempo, o Concello explora tamén distintas vías de colaboración, nomeadamente a Deputación da Coruña, para poder acadar o financiamento necesario para poñer en marcha este servizo, unha demanda histórica da sociedade rianxeira. Durante todo este tempo tamén estivemos en conversas coa Deputación da Coruña para analizar as posibles vías de colaboración para acometer este proxecto, non? A Deputación da Coruña, ademais, ten tamén os seus propios proxectos aquí en Rianxo que teñen que ver con servicios sociais, como o caso da residencia. Entón entendíamos que este outro equipamento que perfectamente, ademais de ser unha demanda histórica, que viña a acompañar este outro proxecto do que falo, e, por tanto, como dixo, estuvemos analizando as posibles vías de comunicación, non? Aí, foi abrindo a posibilidade de que a Deputación da Coruña nos axude á hora de acometer esta importante reforma. Xa están operativos en Valga os dous pasos elevados sobre as vías do tren. O Adif investiu ali 3,5 millóns de euros para eliminar os pasos a nivel situados nos cruces cos camiños de Castiñeiras e Carracido. Na visita a esas obras, o subdelegado do Goberno en Pontevedra avanzou que se van suprimir nun prazo máximo de 3 anos os dous pasos a nivel que aínda quedan neste concello, un deles no límite con Pontecesures e outro preto de Catoira. O tren xa circula por esta zona de Valga garantindo a seguridade de condutores e peóns. O Adif investiu 3,5 millóns de euros na eliminación dos dous pasos a nivel da liña Vilagarcía bifurcación Angueira, situados nos cruces cos camiños de Castiñeiras e Carracido. Es una inversión que revierte en seguridad, que permite a los ciudadanos del concello de Valga cruzar las vías sin arriesgar sus vidas, porque la existencia de pasos a nivel es un punto negro desde el punto de vista de la seguridad.
Aquí en Valga, pues desgraciadamente esa sensibilidad se tiene desde hace muchos años como consecuencia de un accidente que tenemos todos en mente. Para a supresión dos pasos a nivel construíronse pasos superiores sobre a vía do tren, así como dous viais paralelos á traza. Fruto dun convenio entre a DIF e o propio Concello, eu creo que é a maneira de avanzar, é a maneira de facer cousas que vayan en favor da calidade de vida dos cidadáns e, polo tanto, pois o alcalde sabe que nesta liña sempre vai ter a colaboración da subdelegación do Goberno e do Goberno de España. Na visita, o subdelegado do Goberno en Pontevedra destacou o compromiso do Executivo Central coa mellora das infraestructuras ferroviarias na provincia. As melloras están aí, algunhas nunha fase pois aínda incipiente de desenvolvemento e outras como esta rematadas. E agradeceu a colaboración do Concello de Valga, que asinou un convenio polo que se fixo cargo das expropiacións necesarias para a eliminación destes dous pasos a nivel. Ademais, hoxe tamén anunciaron que o Adif vai suprimir tamén outros dous pasos a nivel en Valga, un deles no límite de Pontecesures e outro preto de Catoira. O Adif e o Concello están xa traballando nun convenio de colaboración que permitirá materializar estas obras nun horizonte de 3 anos. Xa temos visto sobre o terreno cales serían as alternativas que pode haber, pero como está no límite con Pontecesures, pois tamén toca unhas xestións de Adif co Concello de Pontecesures no que nós non podemos entrar, non? Pero a nosa disposición é a dar solución a ese paso nivel no límite con Pontecesures en terrenos de Valga. Iso lle trasladamos ao Adif e aquí o decimos tamén, que Valga está en disposición de poder dar solución, si técnicamente é viable, a supresión dese paso a nivel. Na provincia de Pontevedra aínda quedan 34 pasos a nivel pendentes de suprimir. E a Deputación de Pontevedra executará a reforma e modernización integral do pabillón deportivo de Príncipe Filipe. A actuación contará con investimento de 1,4 millóns de euros, contía que se suma aos 3,6 millóns que xa foron anunciados a semana pasada para a mellora do edificio principal do recinto. Un investimento que, segundo o vicepresidente Rafa Domínguez, confirma o compromiso da Deputación con Pontevedra. A Deputación de Pontevedra destinará 1,4 millóns de euros á reforma e modernización integral do pabillón deportivo de Príncipe Felipe. A actuación está contemplada no orzamento do organismo provincial do 2026 e permitirá adaptar as instalacións ás necesidades actuais e ás novas exixencias de seguridade, accesibilidade e eficiencia. Entre las actuaciones previstas destacan mejora de la accesibilidad, tanto los accesos exteriores como interiores, con la creación de una grada accesible. Reforma integral de vestuarios y aseos del público, aplicando criterios de accesibilidad universal. Instalación de un nuevo pavimento deportivo apto para múltiples disciplinas. Modernización del gimnasio y de la sala de judo. Creación de nuevos almacenes para material deportivo y de mantenimiento. Y sustitución del marcador deportivo por un modelo de LED de última generación. Este investimento súmase aos 3,6 millóns de euros que foron anunciados a semana pasada para executar a transformación integral do edificio principal do recinto. Hablamos de un proyecto de visión de futuro que consolida a Príncipe Felipe como símbolo de la política social y educativa de la Diputación y que supone también una apuesta por la ciudad de Pontevedra, convirtiéndola en un referente en instalaciones públicas de calidad, accesibles e sostenibles. Para Domínguez, este investimento é unha demostración da aposta da Deputación por Pontevedra e insistiu nos cartos que a Administración Provincial destina a equipamentos situados no municipio máis aló dos 2,5 millóns de euros que cada ano se transfiren ao Concello. Y ve que estamos gestionando bien, como lo ven todos los pontevedreses, y ha entrado en pánico, ha entrado en modo electoral. Y, si me lo permiten, es el típico discurso de fin de ciclo. Es el típico discurso que hace un político en el fin de ciclo. Pola súa banda, Miguel Anxo Fernández Lores insistiu na discriminación e a falta de respecto contra o Concello de Pontevedra por parte da Deputación. Segundo os cálculos do Goberno local, no 2024 recibiu 2,5 millóns de euros, mentres que co anterior Executivo Provincial recibían de media 3,7 millóns.
O PSOE de Pontevedra exixe ao Concello que actúe nos centros escolares do municipio para solucionar os problemas estruturais denunciados polas súas directivas. Para os socialistas, o BNG debe priorizar o cumprimento dos acordos adquiridos. Isto supón crear unha bolsa de BDIs e duplicar a partida destinado ao mantemento. Tras o escrito presentado pola Xunta de Directivos ante a Alcaldía e a Concellería de Educación, os socialistas alertan da situación que se vive en diversos centros. Por exemplo, na Xunqueira 1 non houbo bedel durante todo o verán. No Álvarez Limeses, no Marcos da Portela e no Manuel Vidal Portela hai problemas de limpeza e mantemento, e o Parada Campañó e o Froebel non teñen bedel dende principio de curso, e o servizo de mantemento denuncian dende o Partido Socialista insuficiente. Por iso, os socialistas exixen a creación dunha bolsa de emprego de bedeis que permita sustituir dun xeito áxil as baixas nun prazo máximo de 15 días. Tamén que se licite canto antes o novo contrato de mantemento dos colexios públicos. Exiximos tamén dende aquí a cobertura urxente dos bedeis, neste caso do bedel do Froebel, que ahora mismo está, o colexio que ahora mismo está sin bedel, pero que debería estar coberto pola súa importancia, pola importancia que ten ese posto de traballo, debería estar coberto, como decíamos, nese acordo do pleno de outubro de 2024, nunha semana. Máximo 15 días, como fai a Consellería. Por último, a creación desa bolsa de bedeis para que esta situación non se poda volver a repetir. E, en segundo lugar, executar esa partida do orzamento do ano 2025 que foi pactada co Goberno Municipal a proposta do Partido Socialista para duplicar e pasar de 200 a 400.000 euros os cartos destinados ao mantemento de colexios públicos en Pontevedra. Os cartos están, a vontade política está, porque tanto o BNG como o Partido Socialista votamos a favor desto no pleno. O que falta é licitar o contrato e adxudicar xa, unha vez estea licitado, ese novo contrato de mantemento de colexios públicos que resolvería moitos os problemas que temos neste momento. E a volta da publicidade falaremos do Outubro Fest, que dende este xoves ofrece en Pontevedra música, cervexa e gastronomía. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Historiadores, antropólogos forenses, arqueólogos e xenetistas traballan no adro da Igrexa das Ados en Rianxo na procura dos corpos de dúas vítimas da represión franquista. Trátase de Manuel Piñeiro Abeijón, veciño de Boiro, asasinado en agosto de 1936, e Francisco López Pérez, veciño de Taragoña, fusilado en setembro dese mesmo ano. Dende o pasado luns, un grupo de historiadores, antropólogos forenses, arqueólogos e xenetistas están a participar na exhumación dunha fosa no adro da igrexa parroquial de Santa María de Asados, en Rianxo, na que se cree que puideran estar os corpos de dous represaliados da violencia golpista de 1936. Trátase de Manuel Piñeiro Abeijón, veciño de Boiro, asasinado en agosto do 36, e Francisco López Pérez, veciño de Taragoña, fusilado en setembro dese mesmo ano. Manuel Piñeiro Abeijón era un veciño de Boiro e foi paseado na Alto da Paradejua, que é un sitio que está perto daqui relativamente a entre 3 e 4 kilómetros. O día 14 de agosto do 36 e a segunda vítima é Francisco López Pérez, e era un veciño de Taragoña e el foi paseado o día 12 de setembro tamén do 36. Baixamos sobre uns 50 centímetros e empezamos a ver cambios na coloración e vamos entonces agora a profundizar especificamente nesas zonas nas que temos sospeitas de que poden ser fosas de enterramento. Esta mañá, a titular da área de Dereitos Civís da Deputación da Coruña, Solagra, e o alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, así como representantes da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, visitaban os traballos de exhumación que se están a realizar. Alí destacaron a importancia deste tipo de actos de reparación e xustiza. Considero que é de xustiza e é tamén
un pouco de reparación histórica, devolver a esas familias os restos dos seus mortos e tamén devolverlle á sociedade a memoria, porque se perdemos a memoria, perdemos tamén a dignidade e a posibilidade de vivir nun estado xusto e democrático. Facendo algo de xustiza xa sobre un proceso que durante moitos anos estuvo quieto, estuvo en silencio. Entón xa o feito de estar aquí pois xa é unha boa nova, se ademais culmina coa localización dos restos, pois xa millor que millor. A iniciativa, coordinada polo grupo Istagra, CISPAC e USC, está enmarcada no segundo Plan de Memoria Democrática de Galicia 2025-2028. Cambiamos asunto, imos ata Pontevedra de novo porque ali comezaron os traballos de demolición dunha pequena casa na rúa Pilar Bértola. O inmoble de titularidade municipal levaba anos deshabitado e estaba a provocar un tapón urbanístico nese punto da cidade. Aínda que actualmente a actuación está parada pola avería do guindastre, está previsto que se retomen o vindeiro luns e que poidan estar rematados a finais da semana. Ademais do derrube da casa, o Concello contempla o asfaltado desta contorna. Coa supresión deste inmoble, a rúa quedará máis ancha e regularanse as cotas, xa que a Praza Cornelis de Holanda está máis alta que Pilar Bértola. O resultado permitirá axeitar a zona como espazo público para a cidadanía. Como vedes, é como lle chaman noutros sitios, tapón urbanístico que interrompe aí o paso e dá sombra a vivendas do redor. Entón agora, se fará unha mellora deste espazo e como sempre digo que estas pequenas obras que aínda por pequenas non son tan pequenas, sino que melloran moitos espacios públicos e neste caso vai ser unha delas. Vamos conseguir adecentar esta praciña, este espacio público para disfrute dos cidadáns de Pontevedra. Hoxe abriu as súas portas en Vilagarcía o Mercado das Flores. Ata o vindeiro sábado, 6 postos ofrecen ramos, flores soltas e centros para lembrar os que xa non están. Os prezos, polo que vimos hoxe, mantéñense máis ou menos como o ano pasado. Para que se fagan unha idea, podemos mercar dende rosas ou pompóns a 2 euros a unidade ata un completo centro que rolda os 80. Nesta primeira xornada comezaron a chegarse xa os primeiros clientes, aínda que se agarda que a cousa vai indo a máis tanto este xoves como venres. A contorna da Praza de Abastos de Vilagarcía acolle dende este mércores unha nova edición do Mercado das Flores. Na primeira das xornadas, as floreiras agardan que as vendas vayan indo ben. Esperemos que sea como todos os anos, o ano pasado foi maravilloso, este ainda estamos comenzando, porque hoxe é o primeiro día, un pouquiño floxo, pero bueno, todos os anos o primeiro día, os clientes sempre deixan po último, cousa que non se debe facer, porque depois levas o que queda. Pero claro, eu penso que a xente que vai a esperar o jueves e o viernes, porque estamos jueves e viernes, e bueno, sábado día un co que queda, pero o que veña sábado malo asunto, porque habrá si hai. Así que os máis previsores xa se achegaron hoxe polo mercado na procura dunha lembranza para os seus seres queridos. Andamos a buscar un pouco de flor para preparar os centros de difuntos. Es que si viene moi tarde, luego la flor ya... Entonces venimos un pouco anticipadas. O Mercado das Flores de Vilagarcía está composto por 6 postos cunha oferta máis que ampla de flores soltas, ramos ou centros de todas as cores e tamaños. Como sempre, hoxe atopamos clientes que prefiren facelo eles. Amáñame bastante ben e prefiero facelo eu. É o que facemos sempre, é unha costumbre. Entonces preferimos facelo nós e despois depositalo no cementerio. Sí, porque somos repugnantes, gustan máis cousas a miña maneira. E outros tantos que apostan por mercar o centro xa preparado. Sí, porque yo para eso non valgo. É máis cómodo, é que está máis bonito para min. En canto a prezos, sei que este ano a cousa anda máis ou menos como o ano pasado. Aquí podemos atopar dende flores soltas a 2 euros ata un completo centro que rolda os 80. O mesmo precio que outros anos, ainda que foi un ano moi complicado, porque polo exceso de calor en agosto, que tivemos un verano increíble, demasiado calor para Galicia, a flor sufreu moitísimo e quedou máis pequena do normal. Temos as rosas a 2 euros, temos o pompón a 2 euros, o boris máis pequeniño a 1,50,
a margarita a 6 euros. Temos moi bons precios aquí en esta carpa. Os clientes este ano tampouco se queixan dos prezos, máis aínda tendo en conta que por defunto sempre presta poñer algo especial. Un día ao ano tampouco non é moito porque mira, pois que me van a ir a uns 20 euros, con tampouco non é tanto, 20 euros. Está ben, máis ou menos como ano pasado. Non é nada exagerada, 6 euros cada ramete destes. Sí, home, todo está máis caro, pois as flores tamén non normal. O que paga sempre parece moito, pero o que traballa tamén ten que ganar o seu. Este xoves e venres o mercado estará aberto de 9 da mañá a 8 do serán. O sábado 1 de novembro, festivo de Todos os Santos, só abrirá en horario matinal de 9 a 2 da tarde. A Pobra celebrou esta mañá o acto central das xornadas de homenaxe a Valle Inclán que se están a desenvolver ao longo das últimas semanas. Fixo cunha ofrenda cívica que serviu para conmemorar o 159 aniversario do nacemento do autor das sonatas. A cita, que tiña lugar na praza do Cantón da Aleña, asistiron membros da Corporación Municipal, o director do Museo Antonio González Millán e o investigador Xaquín del Valle Inclán, neto do autor, así como tamén veciños en xeral. A programación da xornada que chegan este ano a súa 27 edición continuará ata o vindeiro 15 de novembro. A 11ª edición do certame Máis que Tapas da Mancomunidade Barbanza Arousa arranca esta fin de semana en Rianxo. A dinámica do certame vai ser semellante á de edicións anteriores, con obradoiros, degustacións e sorteos de agasallos. A novidade deste ano é a creación da páxina web oficial da ruta con información detallada de cada tapa e tamén de cada establecemento participante. Arranca unha nova edición da ruta Máis que Tapas de Barbanza Arousa, que se prolongará ao longo de todo o mes de novembro. Na iniciativa que chega este ano a súa 11ª edición tomarán parte un total de 40 establecementos dos 4 concellos. A primeira parada será xa esta fin de semana en Rianxo. Ano a ano estamos incrementando tanto en número de establecementos adheridos a esta cita enogastronómica como tamén en número de participantes. A Vila Rianxeira seguiránlle nas próximas fins de semana a Pobra do Caramiñal, os días 14, 15 e 16, Ribeira o 21, 22 e 23, para pechar en Boiro, os días 28, 29 e 30. A dinámica do certame será similar ao de anos anteriores, con obradoiros, degustacións e sorteos de agasallos. Teremos varios premios, varios agasallos, varios incentivos ao longo desta ruta de tapas, como pois poden ser tapas ou consumicións gratuitas, sorteos de botellas de viño, cea para 2 persoas e tamén talleres para toda a familia como inicio desta ruta de tapas. Coa proposta que se busca resaltar a riqueza gastronómica do territorio, así como os viños da ISP Barbanza e Iria, fomentando a actividade hostaleira en tempada baixa. Se mantén o espírito da ruta, fundamentalmente promover o consumo na nosa hostelería nun momento do ano no que por afluencia de persoas seguramente o consumo baixa, e ademais poñer en valor os produtos locais e os viños da ISP Barbanza Iria. Como principal novidade este ano preséntase unha páxina web oficial da ruta con información de cada tapa e establecemento e un mapa interactivo. Temos algunha novidade como unha web propia que é maisquetapas.com, dende onde os establecementos se poderán adherir a este proxecto, ademais da nosa web de barbanzarousa.gal. E dende este xoves e ata o vindeiro domingo volve o Outubro Fest a Pontevedra. A cita organizada polo Pontevedra Rugby Club xa ten todo listo para a edición deste ano, que se desenvolverá na carpa instalada na Praza de España. Neste epicentro celebraránse 4 días de música, cervexa e gastronomía. Precisamente pensando que son datas en que históricamente na hostelería en Pontevedra son datas especialmente baixas e pensamos que poñemos un graniño de area en poder dinamizar un poquinho máis a cidade precisamente en fines de semana que non son os mellores do ano para todos. E por eso, como todos os anos, gustanos recordar que a nosa é unha festa moi familiar, moi respetuosa cos horarios, é unha festa que sempre pensamos que
que achega xente á cidade, que despois descubre a cidade que temos, que é increíble. Ali estaremos para inaugurar, para aprobar e sobre todo para apoyalas e apoyalos, porque recordamos que todos os beneficios que se saquen, unha parte importantísima é para o mantemento do propio clube. No menú repiten os pratos estrela doutros anos, o codillo asado en forno de leña e as salchichas de diferentes tipos, entre elas as de medio metro e 1 metro. Dende a organización apuntan que, coa excepción das cervexas, todo será produto de orixe galega. Este ano, ademais, a entidade que se homenaxeará no marco do Outubro Fest será o tenis de mesa de Monteporreiro, como exemplo de organización e compromiso e a súa forte relación co deporte base na cidade. Pois, co máis que tapas que arranca no Barbanza este Outubro Fest en Pontevedra, rematamos por hoxe, señores. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.